Dentro das singularidades que fan única a música de Luz, atópase tamén, de alguna forma, o trazo das súas raíces galegas. Galicia é a terra onde naceu e a terra dos seus pais. Viaxa con ela, traspasando fronteiras e chegando a millóns de persoas. E deste xeito, a través da súa música, Luz contribúe inestimablemente á promoción e á difusión de Galicia no exterior. No programa de actos, co que a Xunta de Galicia quere conmemorar o Ano da Música, non podían faltar os concertos de Luz. O seu regreso aos escenarios era un dos máis esperados polos amantes da boa música e constame que era especialmente desexado polos seus numerosísimos seguidores galegos. Por iso, é unha satisfacción poder presentar hoxe os concertos que ofrecerá na Praza da Quintana de Santiago e no marco do novo Festival das Rías Baixas de Pontevedra. Eu penso que vai a ser unha excelente oportunidade para volver a gozar do espectáculo que significa escoitar a Luz Casal en directo. Dende a Consellería queremos animar aos galegos a que participen nestes concertos, así como no conxunto dos eventos que se organizaron para a celebración do ano 2011, Ano da Música no noso país.